Que tal, saudos? Desartellado un punto de venda de drogas en Vilagarcía, unha operación na que a Policía Nacional detivo 4 homes e unha muller, 3 deles na capital Arousá e 2 en Vilanova. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. Movilizacións da CIGA nas principais cidades galegas para protestar contra os cambios que pretende implantar a Xunta na xestión das baixas laborais. A Central Nacionalista acusa o goberno galego e a patronal de intentar criminalizar as ausencias e culpabilizar os traballadores por enfermar. A delegada territorial da Xunta visitou Lousame para comprobar o resultado das obras levadas a cabo en varios núcleos da parroquia de Camboño no marco do Plan Urbe. A actuación con orzamento de 385.000 euros, dos que o 70% foron achegados pola Xunta, permitiu o acondicionamento interior dos núcleos de Corral de Abaixo, Chousa e Corral de Arriba. En Pontevedra, a intervención da Policía Nacional salvou a vida dunha muller de 86 anos que se atragoara cun churro nunha cafetería. Toda a secuencia quedou captada polas cámaras de videovixilancia dese establecemento. A Asociación O Castro de Baión en Vilanova organiza a primeira xornada sobre idadismo. O colectivo quixo abordar este problema poñendo o foco na soidade non desexada. No Castro defenden a necesidade de promover o envellecemento activo dende todos os niveis da sociedade. E Boira acollía este xoves a Feira de Emprego que busca impulsar o talento e a economía local. Ademais de foros e charlas, a xornada contou coa participación de diferentes empresas da localidade e da contorna. Pois todo isto e moito máis, aquí de seguido, nas Novas do Día, en Canal Rías Baixas. E comezamos con esa operación antidroga en Vilagarcía. Desartellado un punto de venda de droga en Vilagarcía, unha operación na que a Policía Nacional detivo 4 homes e unha muller, 3 deles na capital Arousá e 2 en Vilanova, como presuntos autores dun delito contra a saúde pública e pertenza a grupo criminal. Tamén realizou 5 rexistros en domicilios que remataron coa intervención de 600 gramos de heroína, 625 de cocaína e 150 gramos de mestura das dúas substancias, ademais de cartos en efectivo e ferramentas para a venda destas drogas. As investigacións comezaron grazas á colaboración cidadá que facilitou a información inicial. No operativo colaborou a UPR adscrita á Comisaría Local de Vigo e a Unidade Especial de Guías Caninos da Xefatura Superior de Galicia. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. E a Audiencia Provincial da Coruña acorda o comiso de 16.700 euros intervidos nunha vivenda da localidade murada de Esteiro, onde en 2023 un home foi asasinado presuntamente polo seu fillo. Están a piques de facerse 3 anos dende este parricidio e o caso aínda continúa aberto. Tras o crime, os axentes que rexistraron a vivenda atoparon os cartos, así como diversas cantidades de droga, principalmente cocaína e cannabis. A sentenza da Audiencia Provincial establece a procedencia ilícita dos cartos vinculados coa actividade delictiva do tráfico de drogas do falecido, polo que desestima a demanda dos herdeiros. A suma incautada topábase oculta detrás dun moble no domicilio e a investigación revelou a ausencia de ingresos periódicos procedentes doutras actividades, polo que a sentenza conclúe que os bens son produto dun delito contra a saúde pública. E
E atendan a esta noticia en Pontevedra, a intervención da Policía Nacional salvou a vida dunha muller de 86 anos que se atragoara nunha cafetería. Os axentes foron alertados polo 091 de que unha persoa con mobilidade reducida estaba a asfixiarse nun céntrico establecemento da cidade. Ao chegar ao punto, comprobaron que a muller non podía respirar nin falar, con claros síntomas de ter obstruídas as vías respiratorias. A rápida actuación dos axentes foi clave para salvarlle a vida. Mentres tres deles levantábana da súa cadeira de rodas, outro realizáballe a manobra de Heimlich para forzala a expulsar o que estaba a bloquearlle a respiración. Tras varios intentos, conseguiu botar o anaco dun churro e a víctima recuperou a respiración de xeito inmediato. Minutos despois chegaron os servizos sanitarios para avaliar o estado da muller, que xa estaba fora de perigo. Así as cousas, foi trasladado ao Hospital do Montecelo para a súa avaliación. Toda a secuencia, como ven, quedou captada polas cámaras de videovixilancia da cafetería. Movilizacións da CIGA nas principais cidades de Galicia para protestar contra os cambios que pretende implantar a Xunta na xestión das baixas laborais. Baixo o lema "A saúde é un dereito, enfermar non é delito", a Central Nacionalista acusa o goberno galego e a patronal de intentar criminalizar as ausencias e culpabilizar os traballadores por enfermar. Unha destas concentracións celebrouse en Pontevedra, ante o edificio da Xunta na cidade. Aquí, o secretario xeral da CIGA, Paulo Carril, asegurou que o absentismo é consecuencia das longas listaxes de agarda e dun modelo laboral que explota a clase traballadora. O que temos que denunciar é que por parte do presidente da Xunta se faga apoloxía dunha forma tan escandalosa, tan obscena, de unha reivindicación patronal baseada na mentira. Unha mentira contada 1000 veces, 1.000.000 de veces, coa que pretenden facer a realidade. Con esta campaña o que se pretende non é somente criminalizar as persoas que enferman como consecuencia deste modelo laboral e desta legislación, deste modelo sanitario, sino que tamén o que se pretende é recortar calquera millora que poida darse en materia de reducción de xornada, de conciliación, porque todo se deriva a asentismo. Estamos agora no Porto do Son. Ali o Partido Socialista da localidade inicia unha campaña de recollida de sinaturas contra a decisión da Xunta de pechar o centro de saúde do municipio os sábados pola mañá. Para os socialistas, esta decisión é inaceptable, o obrigar a veciñanza a desplazarse a Noia, a uns 20 km de distancia, para recibir atención sanitaria. Segundo explica o voceiro desta formación, Jorge Romero, a diferenza de tempo entre acudir ao centro de saúde local ou desplazarse o punto de atención continuada de referencia pode ser clave nos casos de moitas doenzas. Con esta campaña, os socialistas agardan un cambio de postura por parte da Consellería de Sanidade. Improvisación, opacidade e con constantes cambios, así define o voceiro do PSOE de Pontevedra a xestión da Deputación no referente ao convento de Santa Clara. Iván Puentes vaticina que o vicepresidente Rafa Domínguez marchará do goberno provincial sen ter iniciado o proxecto de rehabilitación. Certifican unha realidade, que é que Rafa Domínguez marchará da Diputación Provincial de Pontevedra en maio do ano 2027 sen ser capaz de cumprir a súa única promesa relevante con esta cidade cando nomearon vicepresidente da Diputación, que era iniciar as obras de rehabilitación de Santa Clara. A promesa era telas concluídas, pero nin siquiera as vai ter iniciadas cando marche como vicepresidente da Diputación. Ese era o seu único compromiso. De feito, en decembro do ano 2023, ao pouco de ser nomeado vicepresidente da Diputación, poñía unha data clara, que era xullo do ano 2024, para iniciar as obras en Santa Clara cos xardíns como prioridade. Superamos xa prácticamente os 2 anos e non está nin iniciado, nin se espera ese inicio desas obras no curto prazo. Puentes tamén cuestionou o relato de Domínguez no que se refire a diferentes actuacións no convento. Segundo o voceiro socialista, os informes solicitados á propia Deputación non xustifican a tala de 150 árbores nos xardíns do antigo convento, o desmantelamento e traslado do pozo e do cemiterio existentes no recinto ou incremento da superficie e o custo dos traballos arqueolóxicos. Iván Puentes apuntou que as catas incrementarán o seu período de execución de 7 a 9 meses e o custo
presuposto total aumentará nun 39%, ata superar os 432.000 euros. Ademais, o líder do PSOE pontevedrés lamentou que nin sequera haxa data para a apertura dos xardíns de Santa Clara á cidadanía. Remataron as obras de consolidación do paseo marítimo dos Areos na Pobra, acometidas pola vía de emerxencia ante o risco de colapso da estructura. O alcalde da localidade e a concelleira de Obras supervisaron este xoves o resultado dos traballos. En apenas 3 semanas, a empresa adxudicataria concluía as obras de consolidación do Paseo dos Areos na Pobra, que puido reabrir ao público xusto antes da Semana Santa. Os traballos cun investimento próximo aos 90.000 euros foron financiados polo Concello e tramitados pola vía de emerxencia do mal estado que presentaba a instalación, con risco de colapso nalgúns treitos. Se tratou ademais de maneira urxente polo peligro que representaba para os veciños e as veciñas. Decir que tamén o Concello foi o que se fixo cargo dela, cando realmente non lle correspondía, porque, bueno, a verdade é que están implicadas outras administracións, pero é verdade que esta obra supoñía un perigo importante para a nosa veciñanza, entonces nós lle demos prioridade, non era o paseo estaba a punto de caer e eso era un perigo, porque un paseo que ten moita xente paseando todos os días, moita xente tamén na playa, e considerábamos importante facer esta actuación. A obra principal consistiu no reforzo da base e inxección de formigón para asegurar a estrutura, moi erosionada pola acción das mareas. A obra foi, sobre todo, unha consolidación do que é o paseo en sí e a muralla. Puxéronse uns bataches, tal e como se suxería no informe do arquitecto. Segueuse o mesmo esquema que se seguira precisamente na zona final do paseo, non? Porque isto mesmo que pasou agora, pasou fai uns anos na parte final do paseo. Dera moi bo resultado e agora esperamos que tamén dea o mesmo resultado. Eu penso que a obra quedou moi sólida, insertouse precisamente formigón casi 1 metro de profundidade, o sea, porque estaba levantado, o paseo estaba no aire, bueno, penso que a obra foi importante, gastáronse cartos, pero creo que está ben rematada e esperemos que disfrute os nosos veciños durante bastantes anos. Inicialmente, o Concello da Pobra solicitou a intervención de outras administracións con competencias para asumir a actuación. Sen embargo, a proposta da demarcación de costas contemplaba un proxecto de rexeneración integral de todo o paseo, o que implicaría un longo proceso de tramitación e execución das obras, que impediría a súa reapertura durante meses ou mesmo anos. Entre tanto, a delegada territorial da Xunta visitaba este xoves Lousame para comprobar o resultado das obras levadas a cabo en varios núcleos da parroquia de Camboño no marco do Plan Urbe. A actuación con un orzamento de 385.000 euros, dos que a Xunta achegou o 70%, permitiu o condicionamento interior dos núcleos de Corral de Abaixo, Chousa e Corral de Arriba. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, acompañada do alcalde Esteban Ares e a directora territorial da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, Begoña Freire, comprobou o resultado dos traballos levados a cabo nos núcleos de Corral de Abaixo, Chousa e Corral de Arriba, na parroquia de San Xoán de Camboño. A actuación cun investimento de preto de 385.000 euros enmárcase no Plan Urbe impulsado pola Xunta, co fin de axudar as administracións locais a financiar diferentes tipos de intervencións. Neste caso, aportando o 70% do orzamento. Unha actuación moi feita, con moito cuidado, pensando nos veciños e tamén pensando na humanización do entorno. Un entorno que, tal cual estamos vendo, donde se fixo unha actuación mesmo no propio asfalto, donde se fixeron tamén un soterramento de liñas, tanto eléctricas como liñas tamén telefónicas, donde se fixo tamén unha canalización tamén para os vertidos das aguas, para as liñas de abastecemento. En definitiva, unha actuación que pon en valor esta parroquia. Dende o Concello agradeceron a actuación, contribuindo á mellora estética e funcional destes núcleos. Agradecerlle á Xunta de Galicia o traballo e a colaboración que fai con nós, porque aquí xusto máis no núcleo desta aldea foi obxecto dun plan urbe no que se invertiron casi 400.000 euros, é unha aportación
moi grande e realmente podese decir que transformou o interior da aldea de arriba a baixo. Foi unha obra moi longa, foi moi difícil de maniobrar nela polo, digamos, estreitos que é o interior, pero creo que a vista está de todos e das fotos e vídeos que se ven que quedou espectacular. A xente está encantada e a aldea, pois, creo que cambiou a imaxe súa para o futuro e ao final os veciños iso é o que precisan e iso é o que agradecen. A Mancomunidade do Salnés presentou este xoves no Pleno Comarcal o proxecto de ampliación da estación de tratamento de auga potable. O proxecto ascende a 5,3 millóns de euros, financiado nun 80% pola Xunta. O organismo comarcal está a traballar na resposta a distintos requerimentos por parte de Augas de Galicia para a continuación rematar a fase de estudo. O presidente da Mancomunidade confía en que no mes que ven haxa avances que permitan asinar o convenio co organismo autonómico para impulsar esta ampliación. Ao mesmo tempo, este xoves tamén se presentaron os resultados dun estudo técnico que analiza as posibles solucións para a ampliación da tubaxe de abastecemento de auga potable cara ao Grove. Nestes momentos, aínda están en riba da mesa dúas opcións: reforzar a tubaxe que xa hai ou a creación dunha nova canle, aproveitando as obras de creación dunha pasarela peonil en Sanxenxo, na zona da Lanzada. Despois de facer o estudio por parte dos técnicos da Mancomunidade, que están facendo un traballo excelente para poder tomar as mellores decisións, estamos a falar de que é un proxecto que está rondando 1.782.000 euros. Bueno, con este proxecto, efectivamente, incluso podrían quedar dúas posibilidades, non? Por de servicio de auga gorda, a tubería existente, en caso de que fose unha necesidade, e esa tubería exterior. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos falar de danza porque a Pobra vai celebrar este sábado o seu Día Internacional. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Turismo de Galicia destaca a excelencia do Xardín do Pazo de Quinteiro da Cruz, en Ribadumia. A Adega acaba de recoller o premio Acatus de Prata na categoría de Desenvolvemento Cultural e Turismo Sustentable, concedido polo Itinerario Europeo de Xardíns Históricos. En concreto, o galardón premia o proxecto da Casa de Té instalada no Bosque do Pazo. A iniciativa consiste na creación deste espazo sustentable e integrado nun xardín histórico combinado principios de permacultura con desenvolvemento cultural e turístico. Con el, os responsables de Quinteiro da Cruz buscan mellorar a experiencia dos seus visitantes ao tempo que promoven prácticas ecolóxicas, a biodiversidade e a difusión da cultura do té. A entrega do premio celebrarase durante o Foro Europeo de Xardíns Históricos en Atenas, do 7 ao 9 de outubro deste ano. Este xoves, o director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, subliñou o papel do lugar como referente no ámbito europeo. É un itinerario cultural, os xardíns históricos do que forma parte este pazo, e para nós é unha satisfacción ver como un traballo que fixemos en conxunto, as propiedades deste pazo en concreto e de outros pazos que forman parte da Ruta da Camelia, non que hai varios establecementos, xardíns que forman parte deste itinerario cultural, ver como ese traballo loce e agora mesmo ten estes resultados tan importantes que poñen en valor mundial un entorno tan maravilloso como o Pazo de Quinteiro da Cruz. Agora a aposta da Casa de Té foi unha aposta importante, o que nos permite poder continuar con o proxecto diseñado no ano 2020. Foi tamén coa colaboración da Xunta de Galicia, porque esta Casa de Té fíxose con unha subvención de Xera, da Xencia Galega da Industria Forestal. É unha casa onde a madeira é totalmente de Galicia.
A Asociación O Castro de Baión en Vilanova organizou este xoves a primeira xornada sobre idadismo e lonxevidade. O colectivo quixo abordar este problema poñendo o foco na soidade non desexada. No Castro defenden a necesidade de promover o envellecemento activo dende todos os niveis da sociedade. Na xornada estiveron presentes todos os concellos do Salnés, tamén o director xeral de Maiores da Xunta, que presentou a estrategia contra o idadismo impulsada polo goberno galego. Primeira xornada sobre idadismo e lonxevidade organizada pola Asociación O Castro de Baión en Vilanova. Queremos organizar a xornada porque é un problema. O idadismo é un problema que está aí. No colectivo poñen o foco en especial na soidade non desexada, un dos grandes problemas da nosa sociedade actual que afecta a moitas persoas maiores. Na procura de solucións defenden a necesidade de promover actividades que fomenten un envellecemento activo. Eu creo que o envellecemento activo é un elemento fundamental de prevención de enfermedades incluso, pero sobre todo de prevención de que xa problemas a nivel social, a nivel mental da xente. Polo tanto, creo que o programa de envellecemento activo poden axudar. Nesta xornada se estivo presente a Xunta. O director xeral de Maiores afondou unha estrategia contra o idadismo aprobada hai uns meses polo goberno galego, situando a Galicia como unha comunidade pioneira. Galicia pues tiene ahora mismo la primera estrategia contra el idadismo de España y una, creemos, de las primeras de Europa, y es un poco la hoja de ruta que va a marcar todo el trabajo del gobierno gallego y acompañado pues por las empresas, por las asociaciones, para tratar de que Galicia pues sea un referente en la lucha contra el edadismo, pues que es una discriminación que no tiene sentido y con la que queremos acabar. A outros niveis tamén se levan a cabo accións na loita contra o idadismo, por exemplo, distintos programas da Deputación de Pontevedra que tamén colabora con estas xornadas do Castro. Xa temos varios programas de benestar, incluso ahora mismo temos xa acabamos de conseguir fondos europeos para un programa de edadismo con 2 proxectos pilotos. Estamos facendo un proxecto máis benestar, máis reto demográfico, reto digital, tema de máis convivir. O Castro conseguiu nesta xornada reunir representantes de todos os concellos do Salnés. Temos a sorte, non sei se por primeira vez, que haxa unha representación de todos os concellos do Salnés, incluso coa asistencia de algúns alcaldes. Eso creo que é moi relevante. É dicir, que creo que podemos facer un frente en común. En esa liña, a intención é marcar a partir de aquí unha estrategia cos servizos sociais de todos os municipios para deseñar unha estrategia común na loita contra o idadismo. E a Micos segue a promover a capacitación laboral das persoas con discapacidade ou en risco de exclusión social a través de diferentes itinerarios formativos. Co apoio económico da Dirección Xeral de Inclusión Social, o pasado ano favoreceu a inclusión de 150 persoas, das cales preto dun 30% conseguiron acceder a un posto de traballo. O director xeral de Inclusión Social visitou esta mañá a sede de Amicos para participar no acto de entrega de certificados aos participantes nos distintos itinerarios de orientación laboral da entidade. Durante máis dun ano estuveron mantendo unha liña de traballo, se incorporaron, participaron en distintas formacións, participaron nos itinerarios, o cal supón para elas un esforzo importante. E, sobre todo, transformarse, mellorarse, como dicimos aquí, dar a súa mellor versión para adquirir habilidades de cara a ter un posto de traballo. Que moitas veces isto parece fácil, pero é difícil. E, sobre todo, facelo sin apoios, pois en moitos casos é moi complicado. Ao longo do pasado ano, o equipo de orientación de Amicos facilitou a formación dunhas 150 persoas a través de diversos programas cun índice de inserción laboral moi elevado que rolda o 30%. Dende a Consellería de Política Social agradeceron o labor que desenvolve a entidade brindando os apoios necesarios para que as persoas con discapacidade poidan acceder ao mercado laboral. Poñer en valor pues, esta actuación, ¿no? de inclusión sociolaboral e do apoio ao empleo pues, que fixestes no ano pasado, no ano 24-25. Según os datos que teño facilitados, pois atendistes a 150 persoas con un 30% de persoas que accederon ao empleo, que creo que é un bo dato, non? Creo que 50 persoas que xa accederan ao mercado laboral, cando o mercado laboral
é moito máis complicado, como dicía Xoán, para as persoas que temos algún tipo de discapacidade. Creo que é necesario pois poñer programas, non, que favorezcan pois ese acompañamiento, non, que fagan, non, ese traballo, non, a través de todos os profesionales para preparar, non, e para capacitar pois que as persoas podamos acceder ao mercado de traballo. O director xeral ratificou o compromiso do seu departamento para seguir a financiar esta e outras propostas formativas que favorezan a inclusión plena das persoas con discapacidade en todos os eidos da sociedade. E o Centro de Formación e Viveiro de Empresas de Boiro acollía este xoves a Feira do Emprego. A iniciativa, que checa este ano a súa terceira edición, tivo como obxectivo impulsar o talento e a economía local. Ademais de foros e charlas, a xornada contou coa participación de diferentes empresas da localidade e tamén da súa contorna. Por terceiro ano consecutivo, o Centro de Formación e Viveiro de Empresas de Boiro, situado no polígono de Espiñeira, acolleu hoxe durante unha xornada única a Feira de Emprego do Barbanza, coa finalidade de impulsar o talento e a economía local. Na mesma contouse coa participación de empresas de distintos sectores productivos, entidades formativas e servizos de orientación laboral. Durante a xornada os asistentes puideron asistir tamén a diversas charlas inspiradoras de oficios con futuro, nichos de emprego na comarca, opcións de formación regrada e non regrada e tamén de traballo na administración pública ou de iniciativa privada. Estamos celebrando a terceira feira de emprego e, bueno, esperamos que teña o éxito das anteriores, tanto da primeira como da segunda. Este ano, pois, fixemos melloras, en vez de facer en dúas xornadas, fixemos nunha única xornada. Vamos a ter tres mesas destinadas a empresarios, a demandantes de emprego, donde están todas as empresas de diferentes sectores, tamén empresas de contratación, e, bueno, a verdade que moi contentos, e iso que estamos empezando como non podía ser de outra maneira, pero, bueno, vamos a esperar que finalice a feira e sacar os resultados e que polo menos sean os mesmos resultados que tuvemos o ano pasado, tanto a nivel de empresas como a nivel de demandantes de emprego, porque, bueno, a xente quedou moi contenta e moi satisfeita. Na feira contouse tamén cun espazo de stands destinado ás empresas, entidades e centros formativos, coa participación de empresas de referencia non só no ámbito local, senón tamén nacional e internacional. A deputada de Cultura da Deputación da Coruña, Natividade González, achegouse a Rianxo para coñecer o traballo que desenvolve a Escola de Música Local. A entidade é unha das beneficiarias das subvencións que anualmente outorga a institución provincial, que suman nestes últimos 4 anos máis de 82.000 euros. Durante a visita, na que estivo acompañada por membros da xunta directiva da entidade, así como tamén polo director da escola, Rafael Collazo, a responsable provincial de Cultura puxo en valor o traballo desta entidade, tanto no eido asociativo e formativo vinculado á música, contribuindo a seguir mantendo a actividade cultural nos concellos e garantir a continuidade dunha tradición musical fondamente arraigada no territorio. E Barbantea organiza a súa primeira xornada formativa en Rianxo. Será este sábado a cargo de Anabel Cornago, quen abordará varios aspectos relacionados coa regulación no autismo. Xa están inscritas máis de 160 persoas. Ademais das numerosas actividades de visibilización que organizan, Barbantea dá o salto á formación cunha xornada sobre autismo que se celebra no Auditorio de Rianxo este sábado. A encargada de impartila será Anabel Cornago, formadora e especialista en autismo. O 18 de abril vamos a levar a cabo a nosa primeira formación, o noso primeiro formatea, a cargo de Anabel Cornago, unha especialista a nivel internacional, sobre o tema do autismo nos ámbitos orientados hacia a psicoloxía, a educación e pedagogía. A xente que acude a esta formación o sábado, moita dela docente pola cuestión básica de que temos un corpo de profesorado interesado en formarse e dar unha mellor atención ás persoas autistas, vai sair ca sensación dun antes e un despois, porque o que ten Anabel Cornago é que marca a todas as persoas que acuden ás súas charlas, ás súas conferencias, ás súas formacións.
Polo momento xa hai máis de 160 inscritos nesta formación homologada pola Xunta de Galicia e coa colaboración da Universidade Internacional de La Rioja. Unha formación homologada pola Xunta de Galicia para que xa hai inscritos e inscritas neste momento, se non recordo mal, no entorno dos 160 persoas, das cales unha amplísima maioría asistirán presencialmente á formación, non? Aínda que a formación está aberta ao público en xeral, vai dirixida especialmente ao ámbito docente, tanto a educadores como pedagogos e psicólogos. E a Pobra celebra este sábado o Día Internacional da Danza, vaino facer cunha mostra aberta de baile a cargo do taller Alecrín a partir das 6 da tarde na Praza Alcalde Segundo Durán. Un ano máis, a Consellería de Cultura da Pobra, en colaboración co taller Alecrín, vai conmemorar este vindeiro domingo 19 de abril o Día Internacional da Danza. Farao cun evento aberto ao público que terá lugar a partir das 6 da tarde na Praza Alcalde Segundo Durán. Desde Cultura decir que seguimos con ese compromiso, non, co baile, e creo que é importante, e entonces esta é un pouco a nosa maneira de homenaxear ao Día Internacional da Danza, sumándonos un pouco á celebración xunto co taller de Alecrín. A actividade é totalmente gratuita, preséntase como unha mostra de line dance e baile social, en formato de clase aberta, na que participarán os alumnos dos obradoiros do propio taller Alecrín, na que se ofrecerán coreografías de diferentes estilos. Empezaremos con un quencemento, faremos unha sección de bailes clásicos onde presentaremos foxtrot, country e soul como momento reivindicativo dos anos 50 en Estados Unidos. Despois pasaremos a falar do amor a través dos bailes latinos con un cha-cha-cha moi especial, unha proposta de merengue e outra de bachata, vale, donde falaremos un pouco de esa emoción que provoca o amor, e despois remataremos nunha terceira parte con ritmos novos ou ritmos ou propostas de actualidade e cunha coreografía dedicada ao movimento LGTBQ+, é dicir, por un lado, e despois con unha proposta de música persa, vale? Vámonos meter en Oriente, que non está nada de moda últimamente, pero nós temos que botar un lazo tamén a quen está a sufrir estas causas, e por último remataremos na modernidade cunha proposta que nos parece máis aceitada para os tempos de hoxe, que é a música electrónica. En caso de mal tempo, a actividade será trasladada ás instalacións do Colexio Salustiano Reieiras. E a Mostra Internacional de Cinema LGTBI+ de Pontevedra, o Ambienta, terá este ano nova sede, co teatro principal en obras para reparar a caída do falso teito. A Facultade de Belas Artes abre as súas portas para acoller esta edición da cita. Celebrarase todos os xoves de maio e o venres 29. Ceder nuestro salón de actos para acoger la mejor producción audiovisual queer encaja perfectamente con los valores de nuestro campus CREA. Creemos en un cine que, como la educación, remueve conciencias, celebra nuestras realidades y nos saca de nuestra zona de confort. Que é unha mostra de cinema, do mellor cinema que se pode atopar. Ademais, nunha arte que hai tempo que trata estes temas e que nos vai permitir, con esta xa creo que é novena edición de Ambienta, pois permitirnos reflexionar sobre as situacións que vive o colectivo na súa vida cotiá. Este ano o festival repite seccións: Ambienta Clásico, Ambienta Estrea, Ambienta Encurta e Ambienta Encontro. Tamén volve contar coa colaboración do Cineclube, Avante LGBTI, o FIC Bueu e Os Feroz na selección dos filmes que se proxectan nesta edición, entre as que hai dúas estreas a nivel Galicia. Así, o ciclo comezará o xoves 7 coa proxección de Contando los días, seguida dun coloquio coas súas creadoras, Tania Medina e Alba Loureiro. O día 14 proxectarase Mi querida señorita, de Jaime de Armiñán, mentres que o 21 será a quenda de Iván Anjanmun, de Ian de la Rosa, unha das estreas en territorio galego. Neste caso, tras a proxección, celebrarase un coloquio con Samantha Hudson e Raquel Piñeiro. A outra estrea, 9 lunas, de Patricia Ortega, poderase ver o día 28. A clausura do festival correrá a cargo de 3 curtas e do videoclip Ferido, de Xoan Fornias. O finalizar, celebrarase
celebrarase un coloquio coa posterior actuación en directo de O Xoán. A festa de clausura será no local da Rúa Charino, La Verbena Club. Todas as proxeccións son na Facultade de Belas Artes ás 8 da tarde. E así rematamos, pero continuamos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa Orixe e Calidade con toda a información do sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.